paso 2 desta historia. Vamos ir do ghosting á lei do só si é si, pasando por este conflicto entre profesorado e policía. Porque eu sempre digo, o que pasa nos vínculos pequenos é o que pasa na sociedade. E viceversa, é un movimento circular. Isto é iso que se fala tanto, pensamento transversal, é isto. Non ten máis cousa nin é nada académico. É ser capaz, que ademais é unha das bases do pensamento crítico, abstraerte do caso concreto e leválo a outros casos e movelo transversalmente no social. Isto é pensamento crítico. A persoa que fai un ghosting, que está moito na moda, é unha persoa que non quere enfrontar unha conversa que ten que ver coa complexidade humana. A complexidade dun vínculo, a súa propia complexidade. Desaparece. E despois volve. Por exemplo, o máis típico. Ui, querías ter unha conversa aquí que eu non quero e boto 3 días sin falarche ou un mes. E logo, hola, que tal? É unha das formas nas que moitas veces actuamos, bueno, claro, non o sabe facer mellor, bueno, ben, e tal e cual. Isto é infantilizar a outra persoa. Bueno, como non o sabe facer mellor, pobriño. Sí, isto ocorre entre adultos. Temos o caso, policía e profesorado. Ui, pasou isto, mandamos unha nota de prensa, todo trascende, todo non sei que. Agora, que o dixo no outro vídeo, a realidade é que non sabemos moi ben que pasou. Aquí a alguén se lle foi isto das mans, pois veña, seguimos adiante. Seguimos adiante porque agora non queremos, non fomos quen de soster e xestionar a complexidade dunha charla onde se fala de algo complexo da sociedade e alguén, un cartel de Vox, chama ao sindicato, puxeron un cartel de Vox na aula, mandamos unha nota de prensa, isto trascende a prensa, chega a policía, di, a ver, tranquilos todos, que isto era así, bueno, ala, xa está. Facemos o ghosting, o que pasou. Non nos imos responsabilizar. Lei do só si é si. Sacan unha lei, a xente xa empezou a dicir, esta lei non vai ir ben, esta lei vanse reducir penas, bueno, é a miña lei, porque eu agora estou aquí, a miña xente votoume, e vou sacar a lei. Sai a lei, efectivamente, libérase a non sei cantos violadores. Bueno, vaya, non saiu ben a lei. Bueno, dá igual, veña, xa. Non hai unha reparación, non hai, pois mira, isto non funcionou, hai que derogar a lei e volver a facer todo. É a mesma lógica daquela. Ui, que ven a extrema dereita. Ás veces eu quero dicir, a extrema dereita xa é a masa da sociedade. Non por ser de dereitas, nin por ser de esquerdas. Por funcionar con lóxicas, cando eu digo na escola, hai lóxicas que son fascistas. Imos simplificar a complexidade humana en nunhas casiñas, isto tal, TDAH, o TEA, o outro, non sei que. Sí? Xoga con bonecas e unha nena. É dicir, imos simplificalo todo. Porque como non somos quen de facernos cargo da complexidade e xestionala, pois protocolo. É sempre a mesma lógica. Por iso, cando eu falo filosofía dos afectos, o ghosting que a ti che fixeron non é o ghosting que a ti che fixeron. É o suxeito político
que está aí, que vai votar, que liberan a non sei cantos agresores sexuais e non pide que se solucione, sí? É o profesor que ve un cartel de Vox e monta un pifostio social, a ministra que lexisla porque sí, porque lexislo eu, que para eso son quen mando, e cando me sai mal fagoche un ghosting. Agora faiche un ghosting, a min a policía non me fixo ghosting, sí? Agora faiche un ghosting a sociedade e vamos botarlle terra a isto que nos saiu moi mal e non nos imos facer cargo. E logo faiche ghosting ou a ministra, o goberno, bueno, non saiu moi ben, pero non vamos dicir agora que fixemos as cousas mal. Aquí encaixanos perfectamente Hannah Arendt. A banalidade do mal non son uns monstros. Son persoas incapaces de parar, de pensar, de atoparse ca súa conciencia, de buscar respostas, de rectificar, de asumir o erro. Somos seres humanos, erramos. Temos que asumir o erro. O que che fai ghosting non é quen despois de asumir que te magoou, que te tivo preocupada ou que sexa, pedir desculpas e explicarse. O sindicato non é quen de aclarar como chegou aquí. A ministra xa nos vai alón a Europa e non é quen de asumir que foi adiante unha lei, porque isto é gravísimo, pero é a lógica do ghosting. Bueno, agora xa está, agora xa pasou, vou para a Europa e agora, pois non sei, cando hai delitos, bueno, está aí a lei, que eu non vou asumir. E con esta lógica, mañá entra un goberno de dereitas, de esquerdas, do medio, dá igual, persoas, e sacan 3 leis totalitarias sen ter en conta a poboación, porque a poboación ti dalle para diante, que depois isto aquí non hai nin Cristo que sexa capaz de facerse cargo. E para cando te das conta, vives nunha ditadura. A banalidade do mal é isto. Non son monstros. Son persoas que normalizan este tipo de cousas. Falamos de pensamento crítico. O pensamento crítico é a nosa capacidade de facer estes exercicios. O pensamento crítico non crea adhesión, non crea militancia, non ten un parabén inmediato, pero abre fendas nas lóxicas sociais ou no que nos queren vender como a lóxico anormal. É un traballo de fondo que é a propia vida. Daquela, a parte de entender todo isto, temos que interiorizalo. Ter capacidade emocional e intelectual de soster iso. É así de fodido. Somos humanos, somos complexos. Relacionámonos entre nós. As relacións entre seres complexos é complexa. E a sociedade somos todas as persoas. E a forma na que ti te colocas na sociedade, eso é o teu posicionamento político. A min dame igual que leve o pin de Vox, do PP, do PSOE, do BNG. O teu posicionamento político non é un pin, nin é aquela papeleta que botas ali. É a forma na que ti te comportas en sociedade, asumes a túa humanidade, os teus erros, e sostés a complexidade, comezando pola propia. E que ao mellor o plan director fainos falta a toda a sociedade, ás persoas adultas, porque este é outro dos erros. A xente nova, estamos persoas adultas que facemos ghosting, eu non, que militamos pasou isto, veña, boa, veña, vámoslo publicar por aí nas redes sociais, hasta chegar a crear leis sin per nin cabeza,
E iso é o que temos que ver. Non, pero é que estas persoas que facemos isto queremos nós mirar para a xente nova e arreglala. E non podemos facelo sen antes revisarnos nós. Sen antes parar e pensar nós. Non podemos transmitirlle á xente nova, porque é que parece que estamos aquí os do medio dicindo a ver se os novos son como é debido, porque nós non somos. É que parece que queremos iso. Non podemos transmitirlle á rapazada nada que antes nós non temos totalmente integrado. Non podemos pedirlle pensamento crítico se nós non o temos. Non podemos pedirlle que respeten e teñan empatía se nós non a temos. Non podemos pedirlle que se responsabilicen de sí cando nós non nos estamos responsabilizando.